Bueno, eu estive levo moitos anos nesto do remo e sempre me gustou, sempre fui un patrón, sempre me gustou un poquinho que mandar, entre comillas, non? E sempre me gustou o tema do deporte, entonces pois a miña vocación polo remo foi desde pequeniño, entonces pois quizáis estar metido nese mundillo pois me chamou a, como remeiro non tiña moito futuro, que digamos, pois tirei máis polo tema de adestrador que polo de remeiro en sí, digamos. Pois mira, teño moitos recordos. No meu anterior club que estive de adestrador, adicábame máis o banco móvil, entrenaba a canteira do club de remo en San Felipe. Teño moitos recordos porque conseguimos moitas cosas moi bonitas que no club de remo en San Felipe nunca se habían conseguido. E quizáis foi unha época, e logo aquí en Ares tamén, cando ascendimos a Liga A e gañamos tantas bandeiras, pois tamén un recordo moi bonito. Entonces teño varios aí bastante importante. Eu creo que sí. Un remeiro da Liga Galega ten que entrenar 6-7 días a semana, 2 horas ao día, 3, depende do día de entrenamento, e calquera deportista de élite ten que entrenar mínimo esa cantidad de horas. Sí, porque hai moitos remeiros que o gañaron, sempre é difícil deixar a xente en terra que merece remar tamén, pero a veces hai que decidir e non todo o mundo pode estar sempre contento, entonces, pois, e sí que é difícil. Bueno, eu o que les digo sempre aos rapaces ao comenzar a tempada é que como mínimo sexamos capaces de manter o nivel que conseguimos ano pasado, e a partir de aí pois subir o que podamos. Logo, en números, pois quizáis manternos na primeira tanda este ano quizáis é un pouco o objetivo deste ano. Pois tememos 2 ou 3, e por temas de traballo, a verdade é que este ano nos está costando manter un pouquinho a xente no club. Bueno, siguen con nós, pero bueno, por temas de traballo a veces teñen que viaxar, esas cousas, e costa un pouquinho manter o bloque, pero bueno, o 90% do ano pasado sí que mantemos o bloque. Uf, en 5 anos, pois espero que como está ahora, quizáis con un pouquinho máis de canteira, que este ano nos está costando, pero esperemos que toda esta xente que son xóvenes, pois se mantenhan aquí e mantenhan un pouquinho o nivel que están conseguindo. Bom, polo menos a traíña eu creo que sí, ¿no? Fai 10 anos a Ares fixo unha boa tempada, esta temporada creo que podemos facer outra vez unha boa, polo menos para terla no recordo, eu creo que sí que se pode facer de canteira. Sempre buscamos fixachos por aí, pero bueno, é moi difícil, tiramos sempre de canteira. Eu creo que recordo de sempre en Ares a xente de casa e sempre algún remeiro por aí que se anima a vir a remar aquí, pero normalmente de canteira sempre. Eu creo, eu creo que os directivos e a xente que está na LGT primeiro teñen que pensar na xente que está metida aí, nos remeiros, entrenadores e todo iso. A partir de aí empezar a traballar cunhas ideas, elevalas a cabo durante varios anos. O que non pode ser é que cada ano se cambie de parecer, este ano facemos así, este ano de outra maneira. Eu creo que hai que pensar un poquinho na xente que está aí no mar pelexando, e a partir de aí sacar unhas ideas que sexan boas para todos e traballar nelas ano tras ano, non cambiar de parecer cada dos ou tres, e que cada un faga o que lle parece. Eu creo que é o máis importante, a partir de aí traballar e sair adiante, porque agora mesmo é o que toca.